O CB Chantada perdeu o sábado contra a Universidade de Oviedo por 64-70, un partido que se decidiu no derradeiro cuarto. Os de Jorge non souperon aproveitar a vantaxe de 6 puntos co que empezaban a reta final do encontro. O primeiro cuarto foi para os ovetenses por 14-15, no segundo impuxéronse con contundencia os chantadinos por 27-18. No terceiro volvéronse a impoñer os visitantes por 10-12 e no derradeiro nun parcial de 2-17 para os do Oviedo, o cuarto quedou 13-25. O remate do encontro, o resultado era de 6 puntos de ventaxa para a Universidade. Un encontro no que o CB Chantada se resentiu nas baixas, xa que non poden adestrar con normalidade, e iso afecta ao rendemento final do equipo. Os anotadores por parte dos chantadinos foron 12 puntos para Trevijano, 11 para Manu Sánchez e Juan Pablo Sánchez, 10 para De Benito, 9 para García, 7 para Gómez e 2 para Eriz. Con estes resultados, os chantadinos suman 7 partidos gañados por 9 perdidos. Levan 1060 puntos a favor e 1079 en contra. Están no 7º posto e non deben descoidarse para non pasar apuros ao final da tempada.